Alumnado da ESO, imos ver unha introdución á xeometría fractal. Concretamente, vámonos a fixar nun interesante obxecto xeométrico, curioso e diferente aos obxectos xeométricos aos que estades afeitos, que se chama a esponxa de Menger. Xa vos digo, este obxecto é moi distinto dos obxectos xeométricos da xeometría clásica, pero antes de falarvos del, queríavos facer unha pequena introdución sobre a xeometría clásica. Mirade, o pai da xeometría clásica foi Euclides, é Euclides. Euclides viviu no ano 300 antes de Cristo en Alexandría e el sentou as bases de toda a xeometría coa que se traballou durante centos ou durante miles de anos despois del. É a xeometría clásica, que traballaba sempre con obxectos que podían ser obxectos de dimensión cero, os puntos que Euclides definiu como o que non ten partes. Entón, os puntos ou conxuntos de puntos teñen dimensión cero. Euclides tamén falou de rectas ou segmentos de recta. Iso eran cousas de dimensión 1 que el definía como aquelo que ten longitude pero non largura. Xa vos digo, as rectas ou segmentos de recta, poden ser as rectas infinitamente longas ou un segmentiño de recta, son cousas, son obxectos xeométricos de dimensión 1. Despois tamén están os obxectos de dimensión 2, as figuras planas, esas figuras que teñen longitude e largura, esas figuras moi coñecidas por nós como triángulos, círculos, cadrados ou tamén trapecios ou rombos. Calquera das figuras que coñecedes perfectamente, pois son figuras de dimensión 2, só en dúas dimensións. Tamén, como ben sabedes, a xeometría traballa con figuras de dimensión 3, as da realidade que nos rodea, donde hai longitude, largura e altura. Eu aquí coloqueivos 5 poliedros regulares de dimensión 3, pero calquera das figuras que nos rodean pois teñen dimensión 3. Estades ben afeitos a elas. Ben, pois durante 2000 anos ou máis de 2000 anos traballouse con estes obxectos xeométricos construindo toda a xeometría, non? Isto foi así ata que a finais do século XIX as matemáticas e os matemáticos imaxinaron obxectos que non tiñan nin dimensión 0, nin 1, nin 2, nin 3. Eran obxectos diferentes, creados, xa vos digo, na propia imaxinación das persoas que os pensaron. Crearon a xeometría fractal. Estes obxectos son obxectos imaxinarios cunha estructura completamente irregular, que segue sendo así a calquera escala que os examinemos. Isto quere dicir que se nos achegamos moito a unha parte destes obxectos, seguimos vendo a mesma figura que víamos antes de achegarnos. E podémonos achegar tanto como queiramos, podémonos achegar ata o infinito. Mirade, o primeiro destes obxectos foi o conxunto de Cantor, pensado por Cantor a finais do século XIX, partindo, que vedes aquí unha construcción, de arriba a baixo, do conxunto de Cantor. Arriba hai un segmento. Este segmento divídese en 3 partes e elimínase do medio. Cada un dos 2 segmentos que nos quedan tamén os dividimos en 3 partes e eliminamos a do medio. Cada un dos 2 que nos quedan dividímolo tamén en 3 partes e eliminamos a do medio. E repetimos isto non 2, nin 3, nin 5 veces. Repetimos isto infinitas veces. Así que chegamos a un obxecto que estaría abaixo de todo e que se parecería a un conxunto de puntos, pero tampouco sería un conxunto de puntos. Entón, fixadevos que o obxecto que estaría abaixo de todo, que non é este que vemos aquí, sino un que estaría infinitamente abaixo, seguindo esta pauta de construción, pois ese obxecto xa non sería un segmento como son os primeiros, nin sería un conxunto de puntos. Por eso estaría de a cabalo entre a dimensión 1 do segmento e a dimensión 0 do conxunto de puntos. Tería dimensión 0,63. Outro conxunto fractal é o triángulo de Sierpinski.
Esta figura foi construída por Sierpinski a partir dun triángulo normal de dúas dimensións. Ese triángulo dividiuno en 4 triángulos e quitoulle o central. E cada un dos 3 triángulos que lle quedaban tamén lle quitou o central. E cada un dos triángulos que quedaban tamén lles quitou o central. E cada un dos triángulos que quedaban tamén lles quitou o central. E repetiu isto ata o infinito, obtendo unha figura que xa non ten dúas dimensións, perde o seu carácter de dúas dimensións, e xa se empeza a parecer a un grafo, a un conxunto de segmentos que terían dimensión 1. Concretamente, o triángulo de Sierpinski terá dimensión 1,59. Outra figura fractal é a curva de Koch. Esta parte de 3 segmentos unidos facendo un triángulo, como se foran os lados dun triángulo, e eses segmentos pois tamén se van ampliando e ampliando, engadindo trianguliños ata o infinito, de tal maneira que se consigue aumentar a dimensión 1, que tiñan os 3 segmentos, e chegase a unha dimensión 1,26. O cuarto obxecto fractal do que vos quero falar, que é o obxecto deste vídeo, é a esponxa de Menger. A esponxa de Menger parte dun cubo, dun hexaedro. A esponxa, vou vos a enseñar como se construe a partir do cubo, grazas a este vídeo. Mirade, o cubo o que fai é dividirse en cada unha das caras en 9 cubiños, como se fora un cubo de Rubik. Deses 9 cubiños, quítase o cubo central de cada cara e tamén se quita o cubo que está no medio, no centro, no corazón do cubo inicial. E polo tanto, quédannos únicamente 20 cubiños que aquí vedes representados con diferentes cores. Ben, pois en cada un deses 20 cubiños faríamos a mesma operación, dividiríamolos cada unha desas caras en 9 cubiños, quitando a central. Agora temos 400 cubos cos que facemos a mesma operación e xa levamos 8.000 cubos. En cada un deles facemos a mesma operación e xa temos 160.000 cubos. En cada un deles facemos a mesma operación e xa temos 3.200.000 cubos. Isto aínda non é a esponxa de Menger, porque para chegar á esponxa de Menger teríamos que continuar esa mesma operación ata o infinito. Imos agora, noutro vídeo, a pasear por unha esponxa de Menger nivel 14, o sea, 14 pasos da esponxa de Menger, non infinitos, para que vexades este paseo imaginario por dentro dunha esponxa de Menger. Quería vos decir que, aínda que no século XIX, cando se crearon estes obxectos xeométricos, non se pensou na súa correspondencia coa natureza, posteriormente, no século XX, si se traballou moito a correspondencia entre certos obxectos da natureza, como poden ser nubes, figuras vexetais, árbores, e tamén a liña da costa, realmente son figuras fractais, que se semellan moito a un fractal. E é que realmente a xeometría, como toda a matemática, é unha construción da mente humana despois de observar a realidade. Entón, non sei se tedes pensado niso, pero realmente toda a xeometría, igual que toda a matemática, está na cabeza das persoas despois de observar os obxectos da natureza, de observar a realidade. Pensade niso.